O tenis de mesa do Club de Monteporreiro está a escribir a temporada máis fructífera da historia do club coa clasificación de dous equipos, masculino e feminino, de división de honra para a fase de ascenso á Superdivisión e nun terceiro equipo feminino de primeira división o ascenso á división de honra. As fases de ascenso que poden levar o club de Monteporreiro ao cumio máis alto do tenis de mesa no conxunto do estado xogaranse no pabillón Príncipe Felipe. O día 21 e 22 de abril será a quenda do equipo feminino e o 7 e 8 de maio a do equipo masculino. Realmente nos estamos superando, es una cosa que empieza a desbordarnos un poco y empieza a dar bastante vértigo. A mí lo que me da más placer realmente, y sí que quería que quede claro y por escrito, el poder estar aquí con dos niños que empezaron cuando yo era cuando yo tenía veintipocos años, cuando el club empezó, y que los entrenes siendo una cría y un crío, una cría que se metía por debajo de la mesa, y que ahora que te esté representando, que sea la mejor jugadora de tu club, que él sea el mejor jugador de tu club y que siga dando ejemplo al resto de compañeros y compañeras, pues para mí es un orgullo. Unha cita moi especial para xogadoras e xogadores deste equipo. Bueno, pues para nosotras, para mis compañeras y para mí es como un premio el poder jugar la fase de ascenso, ya que hemos resurgido de las cenizas, ya que estábamos un poco más abajo de la mitad de la tabla y con mucho esfuerzo y dedicación hemos conseguido ir subiendo poco a poco hasta llegar hasta donde estamos y estamos muy contentas. Xogadores que animan ás pontevedresas e os pontevedreses a achegarse ao pabillón para arroupalos nestes partidos transcendentais. Intentar animar un pouco a xente a que veña a vernos, vale? Porque é moito máis bonito xogar cando tes a moita xente na bancada animando. E nada, e que veñan a vernos, que vai a ser un nivel grandísimo, temos a xogadores moi bons, ademais dos da canteira, temos a xogadores que están representando a nivel mundial os seus países, neste caso a Argentina, que se ascendemos, se conseguimos ascender, estaríamos entre os 12 mellores equipos de toda a península. Unha oportunidade única para desfrutar dun tenis de mesa de alto nivel na cidade de Pontevedra.